Marzo avanza con descargas en Porto do Son. A chegada de Bocarte nas primeiras semanas deu movemento á lonxa local, pouco habituada a contar coa chegada de tantos kilos desta especie a esta altura do ano. O sector do mar é un dos máis destacados ao longo de toda a comarca e conta con numerosos traballadores que día a día saen a faenar ou a mariscar. Un destes puntos é Porto do Son. Este 2025 está a ser sobresaínte para a confraría, xa que nestes case 3 meses de traballo están a xerar cifras elevadas de ventas e de ingresos, sobre todo grazas á aparición do Bocarte a principios de marzo. Para nós é unha bendición, porque nós somos unha cofradía moi pequeniña, nós dependemos das ventas como a comer. Ahora mismo que teñamos aquí, bueno, hoxe porque marcharon para casa, pero aquí tiñanos 7 barcos entre os nosos e de fora. Por exemplo, onte venderonse aquí 57 toneladas, antes 52. Claro, para nós é unha inyección, porque claro, nós vémonos e deseamos para pagar os gastos da cofradía. Nós ten en conta que nós aquí, o problema das artes menores, aquí o problema que é un problema que non é só desta zona, eso pasa en Coruña, que nós temos Ribeira ao lado, entonces aquí nós damos todos os servicios, damos todo, pero resulta que o peixe todo lévano para Ribeira. Polo que a Comisión da Venda queda en Ribeira, a pesar de todos os servizos de pesaxe e transporte que fai a confraría sonense. Entonces eso a mellor é algo que habería que, oye, polo menos repartilos, sabes? O sea, porque o peixe aquí ali levan todo molido, sabes? Ali non teño que ir a buscar, como vamos aquí cos matraquillos, o personal, pesarlle o peixe, e claro, a nos costa nos traballo chegar a fin de mes para pagar a luz, para pagar as nóminas e para pagar todo, entón nós aquí temos que hilar moi fino. Entón isto do Bocarte para nós é unha inyección moi grande, e máis cando en este tempo nunca se faturou. En este tempo aquí, claro, faturaban nada, 4 erizos, 4 pulpos e tal, pero en este tempo, pois mira, esta semana pasamos de 200.000 euros faturados. E sinala que o pasado 2024 foi un ano moi bo no que facturaron 1,7 millóns de euros, polo que agarda que con este comezo do 2025 poderán achegarse a esas cifras. A ver se seguimos así, e despois o que decimos, que a xarda que nos bote unha man, o pulpo tamén, porque agora o pulpo parece que están pescando un pouquiño máis, co precio que ten, pois eso é bo, o pulpo vendese aquí. Aquí o que se vende é o pulpo, o erizo, e despois o cerco, é moi pouquiña cousa así, por exemplo, aquí hai unha cetaria que se chama Salitre, que colle e compra e fatura aquí, pero claro, é un comprador solo, ela fatura o que fatura, claro, aquí os barcos que temos, ela non, siquera tuveranos 10 ou 15 salitres, sabes, para que non tuveran que ir a Ribeira. Con respecto á anchoa que se vendeu en Porto do Son, Queirúa apunta que había de 2 calidades. Hai unha calidad que agora os nosos barcos xa non quixeron pescar porque chegou a 30 céntimos. E os nosos barcos, ao saberen o precio, xa desviraron ao mar e o que foron a buscar anchoa de calidad con precio, porque a 30 céntimos non pagas nin o hielo. Queirúa recorda que o ano pasado rematouse moi ben na confraría e agora o que toca é esperar a que o resto do ano acompañen as capturas e os prezos. Rematámoslo hasta diciembre facturando moi ben. Agora, se empezamos ben e o acabamos mal, o mar é... Claro, todo que hai agora non vale, o sea, os balances, eu como sempre que digo, non dis, que nas Navidades ganastedes moito, sí, pero os balances fanse 12 meses, non se fan un mes solo. Entón, claro, o sea, é mellor ir ganando todos os meses e que nas Navidades ganes o mismo e facer que veña un mes moi bo e despois que esteas 4 meses sin ganar un patacón. Neste comezo do ano, a lonxa de Porto do Son comercializou 224.160 kilos de produtos do mar por 352.272 euros, mentres que o ano pasado a estas alturas só se venderán 33.600 kilos de peixe por 135.700 euros, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia.